Saludos, bienvenidos. El cuello de botella que desde hace meses ralentiza los permisos de residencia y trabajo de los migrantes que llegan a Ourense está empujando a muchas familias hacia la exclusión social al agotarse sus ahorros. Las obras del complejo hospitalario lideran el capítulo de inversiones destinadas a la provincia de Ourense en los presupuestos de la Xunta para 2025. Y Allariz vuelve a demostrar un año más que otra Navidad es posible, apostando por una decoración sostenible y respetuosa. Comienza aquí nuestro informativo. La burocracia lleva a riesgo de exclusión a los migrantes en Ourense. Las entidades benéficas cubren con sus propias reservas las carencias de los programas sociales agotados en noviembre. El cuello de botella que desde hace meses ralentiza los permisos de residencia y trabajo de los migrantes llegados a Ourense está empujando a muchas familias hacia la exclusión social al agotarse sus ahorros. Es una realidad que han constatado en Cáritas, que trabajan con estas familias, la mayoría de procedencia latina, haciendo una primera intervención mientras se cumplen los plazos administrativos, cuyos tiempos discurren con una urgencia inversa a la de los solicitantes. Este mes de diciembre, las entidades benéficas están encontrando un alto volumen de trabajo debido a una serie de cambios producidos en el campo de los servicios sociales, que les lleva a depender más que nunca de las donaciones y colaboraciones. Parte de sus recursos provienen del Fondo Social Europeo, con quien trabajan junto al Banco de Alimentos. El pasado mes de marzo cambiaba la forma de trabajar y la Administración Pública instauró una tarjeta monedera a la que solo pueden acceder familias con menores a cargo, y en noviembre se agotaron los fondos aplicados a 2024, con lo que Cáritas ha pasado a prestar ayuda con recursos propios. Una de las principales fuentes de recursos para Cáritas es el Banco de Alimentos de Ourense, que también ha vivido problemas este año. El pasado septiembre hacía un llamamiento por la carestía de fondos de su almacén y el 22 de noviembre comenzaba su gran recogida. Desde entonces han vivido una lenta recuperación. Con el cambio de paradigma de este 2024, también el Banco de Alimentos ha girado su funcionamiento, permitiendo que se generen unas reservas económicas en varios supermercados de la ciudad, a donde se puede asistir con tarjetas monedero. La otra gran campaña navideña que está en marcha en Ourense es la Operación Kilo de la Asociación Juvenil Amencer, que arrancaba el pasado día 5 con su esperado peso por kilos y que hasta el día 20 recauda comida, juguetes y ropa en varios puntos de la ciudad. Esta mañá inaugurábase en Allariz o primeiro foro de emprendemento rural. Durante a xornada de hoxe, máis de 6 horas de mesas redondas, obradoiros, visitas a emprendedores locais e sesións de networking. Bienvenidos todos y todas. Allariz converteuse hoxe no epicentro do emprendemento rural a nivel internacional coa celebración do primeiro foro de emprendemento rural. Reuniu a máis de 200 persoas e 20 poñentes da Xunta de Galicia, a OCDE, a Comisión Europea e o Goberno de España, así como a máis de 50 iniciativas presentadas o propio Premio Emprendemento Rural Innovador, que reparte 15.000 euros para as mellores propostas a nivel estatal. Organizado pola Fundación Roberto Rivas, conta coa financiación da Unión Europea, a Escola de Organización Industrial e o Ministerio de Industria e Turismo do Goberno de España a través do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Alfonso Rueda era o encargado de inauguralo. Digo gracias a todos los que batallan, a los que luchan día a día en esos polos de emprendimiento. Gracias por habernos ayudado a que lo que era una idea, que no sabíamos cómo iba a salir, efectivamente esté cada día demostrando su utilidad, que hayan sido miles de emprendedores los que hayan ido a hacer consultas, cientos de iniciativas, las que ahora mismo tienen ya un principio y a veces una continuidad muy feliz. Gracias al Gobierno de España, a la Escuela de Organización Industrial, efectivamente esto no va de colores políticos, esto no va de enfrentar iniciativas, sino de complementarlas. Y si seguimos haciendo las cosas en colaboración y pensando que al final la gente es lo que espera de nosotros, las cosas saldrán cada vez mejor y nuestro rural tendrá futuro, que creo que lo tiene mucho, y si lo tienes gracias a las personas valientes que deciden que aquí también vale la pena hacer las cosas.
Ourense é o territorio galego que maior incremento vai recibir nos orzamentos da Xunta de 2025. As obras do complexo hospitalario lideran de novo a inversión con 27 millóns. Os orzamentos da Xunta de Galicia para o vindeiro ano 2025 destinarán un total de 1.749 millóns de euros á provincia de Ourense, 238 millóns corresponden á cidade, un incremento de máis de 100 millóns respecto ao actual 2024, disparando o gasto por habitante de 5.540 a 5.742 euros, un aumento do 3,6% e o maior incremento das 4 provincias galegas. Bueno, pues en Ourense seguimos facendo ese importante esforzo de investimento para precisamente realizar eses investimentos cohesionadores que ven realizando este goberno na Xunta de Galicia, non? E, por tanto, unha vez máis, Ourense é a provincia galega que ten un maior investimento por habitante. 5.742 euros por habitante serán os que teñan para o vindeiro ano a provincia de Ourense, que se concretan en actuacións tan importantes como a posta en marcha do Centro de Excelencia en Ciberseguridade de Galicia, que estará en San Cibrao das Viñas, no que investiremos máis de 6 millóns de euros, pero non só iso, tamén investiremos realicemos investimentos innovadores en novas tecnoloxías na Tecnopole, con máis de 10 millóns de euros. Melloraremos a vida dos ourensás investindo máis en sanidade, ao que dedicaremos 27 millóns de euros, e tamén pensamos no futuro, investimos 15,6 millóns de euros en educación, para que os novos teñan un acceso a unha mellor educación en toda a provincia de Ourense, e outros investimentos importantes, como por exemplo rematar as obras no VIC de Monterrey, que queremos que sexa un gran polo de atracción turística a maiores de ser patrimonio cultural de Galicia, ou o novo edificio administrativo que estará situado na capital de Ourense, e outras actuacións de mobilidade que mellorarán a vida dos ourensás. Todo ello para poñer en valor unha provincia que ten tanto futuro como Ourense. No capítulo de inversións volve destacar a sanidade, que capitaliza a maior parte dos orzamentos. Desaparecen inversións clásicas, como o Centro de Persoas con Discapacidade de Barrocás, xa que a obra estáse rematando e a previsión é que abra en breve, polo que non precisará partidas en 2025. A Xunta mantén o esforzo no Plan Director do Chúo para as obras de reforma, con 27 millóns de euros, 2 millóns menos que en 2024. Isto vai permitir que se remate a construcción do novo edificio hospitalario xa en marcha e abordar a construcción dun novo edificio que unifique todos os servizos do materno infantil, previsto para finais do próximo ano. De feito, os orzamentos recollen outros 30 millóns para os seguintes exercicios ata 2028 para acabar estes proxectos. Tamén se destinan 2 millóns de euros, 1 millón máis, para comezar por fin a construcción do Centro Integral de Saúde Novo a Santos, que superou as trabas urbanísticas tras a declaración a principios do mes de outubro da Xunta como proxecto público de urxencia. Hai partidas para os novos centros de saúde tamén na Rúa, Muíños e Boborás. Unha das grandes inversións contempladas corresponde ao Centro de Ciberseguridade de Galicia, que se construe no Parque Tecnolóxico de Galicia, a Tecnópole, e cuxas obras comezaban o pasado mes de xuño. Con máis de 4 millóns previstos, asegúrase que estén rematadas no primeiro trimestre de 2026. O novo Instituto da Provincia, que estará ubicado no concello de Pereiro de Aguiar, xa foi licitado e conta con 350.000 euros nas contas autonómicas para poder empezar a obra o vindeiro curso. En materia educativa, contémplanse tamén ampliacións doutros centros educativos, como a Farixa ou o Chamoso Lamas do Carballiño.
Tamén destaca o apoio de 3,3 millóns para a especialización do Campus Auga, 2 millóns, os mesmos que en 2024, xa que non se moveu a obra, para construir a nova sede da Xunta nas 4 parcelas compradas nas Lagoas, o remate da reforma do Castelo de Monterrei ou 1 millón de euros destinado á modernización do regadío da Limia. Por último, os orzamentos recollen para Ourense partidas para unha das principais preocupacións cidadás, a vivenda. Así, unha das grandes partidas son os 8 millóns de euros para a construcción de vivendas para alugueiro social da Praza de Cambeo da Raia do barrio da Cuña. Galicia supera xa o obxectivo fixado de vacinación de gripe na poboación infantil ao acadar unha taxa superior ao 60%. A Xunta ven de superar o obxectivo de vacinación da gripe na poboación infantil de 6 a 59 meses ou acadar a taxa do 60,37%, cando a taxa fixada para toda a campaña era do 60%. Na mesma data do ano 2023, a porcentaxe de vacinación da gripe nesta poboación era do 42,56% e ao final da campaña acadouse un 55%, cifra que nestes momentos xa foi superada en 5 puntos. A porcentaxe de vacinación na poboación infantil subiu en todas as idades. Por vez primeira na campaña deste ano, a Xunta está a proceder á vacinación contra a gripe na poboación infantil coa aplicación da intranasal a partir dos 24 meses. Outro dato significativo dos resultados que se están a acadar nesta campaña de vacinación dos virus propio do inverno é que o 80,25% das persoas maiores de 80 anos xa se vacinaron da gripe. De acordo ao cronograma establecido pola Dirección Xeral de Saúde Pública, a vacinación nos grandes recintos rematará o vindeiro 21 de decembro. Con todo, haberá excepcións a esa data. Por exemplo, no caso de Espourense, a vacinación neste espazo xa finalizou o 5 de decembro. Malia o peche dos grandes recintos, as persoas que así o desexen poderán vacinarse nos hospitais públicos ou continuar a campaña de vacinación nestes centros sanitarios. El Campus Auga de Ourense ha superado todas las expectativas en el presente curso académico al registrar una ocupación del 103% en sus grados. Este dato refleja no solo el atractivo de su oferta educativa, sino también el creciente interés de los estudiantes. La Universidad de Vigo registró 4.011 nuevos ingresos en sus titulaciones de grado en el curso 2024-2025, lo que supone una cifra récord al alcanzar una media del 105% de ocupación de sus plazas disponibles en los 3 campus, que en el caso de Ourense asciende a un 103%. Estas cifras consolidan un incremento continuo de la matrícula y de las tasas de ocupación en las plazas de grado de nuevo ingreso en los últimos años. En ese sentido, los grados del campus que alcanzaron mayor tasa de matriculación fueron el de Relaciones Internacionales y el de Informática, Administración y Dirección de Empresas, con un 154%, Derecho con un 134% y el Administración de Dirección de Empresas y Derecho con un 125%. Por su parte, las titulaciones con menor tasa de ocupación fueron Turismo con un 51%, Ciencias Ambientales con un 56% y Ciencia y Tecnología de los Alimentos con un 62%. En lo que se refiere a la matrícula de nuevo ingreso, en las plazas de máster de la U Vigo, la tasa de ocupación se sitúa en un 79%, lo que equivale a decir que se cubrieron 1.368 de las 1.733 plazas ofertadas este curso. En el caso de las titulaciones de doctorado, este curso se ofertaron 40 con 529 plazas de nuevo ingreso, de las que se cubrieron 314. Por campus, las tasas de ocupación se sitúan en un 105 en Pontevedra, un 70% en Ourense y un 50% en Vigo. A Xunta de Galicia e a Denominación de Orixe Ribeiro veñen de reforzar a súa colaboración.
O Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro ven de trasladarlle á Consellería de Medio Rural a situación actual e as perspectivas de futuro desta zona vitivinícola no que atinxe tanto o ámbito da produción como a da industria, a comercialización ou a calidade. Pola súa banda, os representantes da Xunta reiteran o seu apoio a esta denominación, a máis antiga de Galicia, e a súa vontade de continuar traballando para garantir a súa sustentabilidade. Neste sentido, avanzan na implementación dos diferentes instrumentos da Lei de Recuperación de Terra Agraria, en particular os polígonos agroforestais, para poñer en valor áreas abandonadas ou infrautilizadas no territorio da DO. Así mesmo, avaliáronse aspectos relacionados coa sanidade vexetal e, nomeadamente, coa loita fronte ás doenzas da vide, con especial atención á flavescencia dourada. Tamén se abordou a situación do mercado no que atinxe en particular os viños tintos e, en relación con este tema, a necesidade de sumar esforzos nos eidos da promoción e a comercialización diante da tendencia internacional de baixada de consumo que inciden nos excedentes de produción. Con datos a 31 de decembro de 2023, a DO Ribeiro conta cunha superficie inscrita de 1.185 hectáreas, preto de 1.600 viticultores e 102 industrias. A produción de uva na última campaña superou os 11,5 millóns de kilos e o valor económico estimado situouse en preto dos 26,4 millóns de euros. En Allariz seguen a apostar pola fórmula dun Nadal respectuoso e sostible, e as cifras de visitantes que acadan ano tras ano demostran que non están equivocados. Allariz foi gañando a pulso ser unha das vilas cunha decoración de Nadal máis sinxela, ecolóxica e elegante de Galicia. A través de diversas escenas que se van modificando ano a ano, podemos ver unha postal única que a converte nun entorno idílico para visitar. Temos un conxunto de decoracións que son 12 localizacións para que a xente poda moverse libremente por Allariz e disfrutar destas decoracións feitas como intentamos todos os anos, non? Con material utilizado de outros eventos como o Festival de Xardíns, facendo un pouco unha oda á sencillez, non? O equilibrio que representa Allariz. Tanto naturalmente como culturalmente, estas decoracións tentan ser tamén un pouco equilibradas, sostibles, sinxelas, pero non ao mesmo tempo seas de ilusión, non? E de cariño para que a xente de Allariz e a xente que nos visita poda gozar delas. Estas pezas teñen un traballo detrás no que se implica moita xente con grande agarimo. É un traballo de fondo, digamos, non? Nos xuntamos no mes de setembro, facemos unha pequena reunión, vemos todos os materiais que podemos utilizar ese ano, as localizacións que temos, que son as prazas principalmente, e eventos, lugares máis amplos, xeneramos esa ruta para que a xente se mova e intentamos escenificar pois, algunha escena do ano anterior ampliada, sempre meter algunha novedad, cambiar e utilizar eses elementos sostibles e non pois, mercar, eu que sei, un carruaje cheo de luces e espetalo nun sitio, non? Isto se trata de unha cousa feita así con un pouco de máis cariño e máis sencillez, como falábamos antes, intentando por mimo en todas as cuestións, deixando claro que este é un Nadal diferente, non? Como di o lema de Allariz. O resultado é un Nadal que luce a todas as horas do día e que recorda un conto cheo de maxia, o que acompaña o seu comercio local, a súa gastronomía e a beleza das súas rúas empedradas que nos trasladan a outra época. Y hasta aquí nuestro Noticias Ourense de hoy. Nos vamos, volvemos mañana.